Cando chegue Pablo non nos pode notar nada raro, que pensar que é un asasino. Non sei. A min hai algo raro que isto non me cuadra. Oxe, leu un día, iba pola rúa e vin como 10 veces o signo de Libra polas esquinas, e que... Que casualidades. Isto está se nos indo das mans, es que eu xa non sei que facer. Hola. Como estás? Que estás? Non xeras? Que estás? Pablo, mira, chegoche esta carta. Unha carta. Un soño é a realización disfrazada dun desexo reprimido. Que será isto? Pablo, verás, estivo aquí un tipo que dixo que te coñecí. Quen? Chamábase Guillermo. Quen é ese? Pois el dixo que te coñecía, e sobre todo ti a él. Díxonos que cando Cristian estaba no internado, ti o contrataras para darlle de hostias. Para darlle dastas a quen? A Cristian. Joder. Vamos a ver. O que me faltaba por aí. Quen era o mellor amigo de Cristian? Quen andaba con ele? Quen falaba todo con ele? Joder, non vedes que isto é unha trampa? Ten razón, non sei como pude empezar iso. Ti eras moi amigo de Cristian. Seguro que o trampa. No. O que me dói é que estiveste desfalando de min as miñas costas. E iso dói moito. Pablo, hombre, Hola, papá. ¿qué tal? Menos mal que ves de vez en cuando. Pasa, pasa, siéntate. Estaba preparando un café, ¿quieres tomar algo? No, gracias. ¿Un refresco? No, no me Algo? pasa nada. ¿Eh qué? ¿A qué se debe esa visita por aquí? Nada, tiña que ir á librería, entonces... Muy bien. Pasei por aquí a facerche unha visita. Pues está bien, habías de vir más veces. ¿Eh qué? ¿Cómo van esos estudios? Os estudos ben, pero... Ti un día aí atrás falácheme de Freud, que era un dos teus autores favoritos. Bueno, Freud e outros máis. Está Breuer, está Jung, está Carl. Pero que ven ese interese pola psicoanálisis. Non, é que estamos facendo agora un traballo de Freud, como sei que che encanta ese autor, pois a ver que me comentabas dele. Sí, sí. Sí, bueno, precisamente de Freud hai unha frase onde se basa todo o meu traballo. Unha frase. Sí? E cal é esa frase? Un soño é a realización disfrazada dun desexo reprimido. Pero bueno, agora non falemos deso. Por certo, non me contestaches un correo que che mandei outro día. Pablo. Pablo. Perdón, papá, teño que marchar, vale, falamos outro momento. Pablo. Pero, Pablo. Ei. Pablo. Buah, primo, que? Pauliño, que tal? Canto tempo? Pois 4 meses polo menos que nos vemos. Xa 4 meses, Tens que perdoar que vos teña olvidado un pouco a familia, pero é que ando con exames e estou sobre todo centrado na procura de Cristian. É certo, tío, que non me podo explicar como pode honrar tan rapaz tan novo máis aquí en Galicia. Eu tampouco. Non vos quería dicir nada porque non vos quería asustar, pero o secuestrador, logo da súa desaparición, puxose en contacto comigo. E levo 2 semanas obedecendo. Pero como non contache nada? E avisache a policía de que se puxera en contacto? Non, xa que non devo facer, pero bueno, teño o presentimento de que isto todo vai acabar. Cambio o tema, que a mí isto xa me agobia. Bueno, que? Que? A ti como che vai? Ou ben, con máis de 2 meses de vacacións, que máis podo pedir? Buah, 2 meses, é iso? Porque o cine volve a abrir, estivo en reforma 2 meses,
E para xente da Coruña é unha alegría porque é o único que hai. Xa, unha alegría sobre todo para Cristian e Noel que quedaron na entrada do cine. 20 anos. Esa é a idade do rapaz que desapareceu na tarde de onte na cidade da Coruña. Atopámonos na Escola de Imaxe e Son, onde o rapaz realizaba os seus estudios de produción audiovisual. Estamos cunha das súas compañeiras, que ademais foi a última persoa en falar con el. Pois digo que estaba mal, porque Cristian nunca máis tería sin dicir nada, é moi responsable. Ademais, quedaron creacións, pero non aparece. Pode ser. Que pasa, Pablo? Quen é Noelia? Unha amiga. A miña mellor amiga. A que vive contigo? Si, esa mesmo. Verás, estoy como chaval. É que teño cosas que facer, teño pouco tempo. Pero, bueno, pois xa falaremos. Venga, aí son dos seus tíos. Perdoa, tes lume? Aquí tes. A ti. Non pode ser. Ti, pero por que fixeches todo isto? Podería che dar moitas explicacións, pero non quero. Simplemente quería dar un pouco de emoción a todo isto. Emoción? Emoción a que? Pareceche normal secuestrar a Cristian e facerlle dano a tanta xente. Ui, perdona, fui falar agora a Santiña. Sabeste que ti tamén ocultas algo a Pablo, ou non? Iso é parte do pasado. E eu xo tiña moi escondido ata que ti chegaches e o sacaches a luz. Tranquila, muller, que se é pola miña parte, Pablo nunca se decatará de nada. Moi ben, eu fixen o que me pediches, agora dame eses papéis. Pauliña, Pauliña, tens que aprender a non confiar nos teus inimigos, porque podes ir moi mal parado. Por favor, dame eses papéis. Non! Pablo. Pablo, escoita, teño que dicir unha cousa moi importante. En realidade, Noelia, Solta o teléfono.